Hoxe a meirande parte da poboación de Lugo leva no seu peito un pequeno adhesivo verde que demostra a súa implicación na loita contra unha das pandemias da nosa era, o cancro, e que, como a cada segundo xoves de maio desde hai 70 anos, hoxe celébrase o Día da Cuestación da Asociación Española contra o Cancro, unha iniciativa a que se sumou tamén a Deputación Provincial co seu presidente José Tomé, o Fronte. Temos unha sensibilidade especial con todo aquilo que ten que ver ca saúde. Nos colaboramos de moitas maneiras, incluso cando foi para o local que ahora mesmo teñen aquí en Lugo, pois a Deputación axudou, eu creo que de forma determinante para que poderan ter esa sede digna dunha asociación que, bueno, pois trata de loitar ou de poñer o seu grau de area para que o cancro pase a ser unha enfermedade crónica ou sea curable, que afortunadamente en moitos casos xa o é, pero non é suficiente, hai ainda casos que non o son, por tanto hai que seguir investigando. A Asociación contra o Cancro de Lugo conta este ano cun total de 23 mesas repartidas por toda a cidade, dúas máis ca o ano anterior, e máis dun centenar de voluntarios que colaboran desinteresadamente no tradicional petitorio. O obxectivo, impulsar a investigación da enfermidade para alcanzar unha supervivencia do 70% no 2030. Un de cada dous homes vamos a estar diagnosticados de cancro ao largo da nosa vida, e unha de cada tres mulleres van a estar diagnosticadas de cancro ao largo da súa vida, lo cual quere dicir que todos, de unha maneira ou de outra, vamos a estar afectados por esta enfermedad, por lo cual é importante traballar sobre todo investigar para conseguir que o cancro cada vez sea menos letal. A Asociación do Cancro de Lugo atende e asesora de xeito gratuito a todos aqueles enfermos e familiares que así o precisen.